Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar. Lalín sabe descansar. Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao concello de Lalín. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar. Lalín sabe descansar. Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate
Achégate ao Concello de Lalín. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar. Lalín sabe descansar. Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao Concello de Lalín. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar. Lalín sabe descansar.
Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao concello de Lalín. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar. Lalín sabe descansar. Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao concello de Lalín. Bos días. Bos días. Bos días a todos. Imos proceder á celebración da sesión do Concello Pleno de Lalín para a constitución do Concello e a elección do alcalde. De conformidade co artigo 195 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, as corporaciones municipais constitúense en sesión pública o 20º día posterior á celebración das elecciones, salvo que houbese recurso contencioso electoral presentado. A tal fin, constitúese unha mesa de idade integrada polos elixidos de maior e de menor idade presentes no acto actuando como secretario ou que o sexa da corporación. A mesa comproba as credenciais presentadas ou a acreditación da personalidade dos electos con base a certificaciones que o Concello teña recibido da Xunta Electoral de Zona. Realizada a operación anterior, a mesa declarará constituída a corporación se concurre a maioría absoluta dos concelleiros electos.
No caso contrario, celebrarase sesión 2 días despois, quedando constituída a corporación calquera que fora o número de concelleiros. Consta na documentación do expediente a acta de arqueo do Concello de Lalín e do Padroado Cultural e o inventario de benes tamén do Concello de Lalín a día de onte, 16 de xuño de 2023. De conformidade co disposto neste artigo, procede en primer lugar a constitución da Mesa de Idade, que está composto por los concelleiros electos de maior e de menor idade. En este sentido, corresponde integrar dita mesa de idade. Aquí está, aquí. Os concelleiros don José Crespo Iglesias, do Partido Popular. Podes acercar? Sí. Secretario, allí, que está el micrófono. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Lalín con lealtade ao Rei e agardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Como integrante da Mesa de Idade, que tamén formarase por la concelleira de menor idade, doña Iria Fernández González. Xuro prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín, con lealdade ao Rei e agardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pero ¿y la de ella cuál es? Pues la mía entonces ¿dónde está? Es una silla, ¿no? Muy claro. No, es un secretario, no estamos de pie. No, ¿cómo es? Sí. ¿Queréis estar de pie? Claro, es que está Bueno. Entón, iré chamando a cada un dos concelleiros eléctricos por orden alfabético. Ángel Álvarez García. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Lalín, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bien. Don Pablo Areán González. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Lalín con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Doña Begoña Blanco Blanco. Xuro e prometo, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Doña María Carmen Canda Larroy. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Doña Beatriz Canda Rodríguez.
Xuro prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Rafael Luis Cuiña Aparicio. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don José Cuñarro Torres. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Lalín con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Ariadna Fernández González. Sí, prometo por imperativo legal. Comprométome a defender os intereses e dereitos xerais dos lalinenses e das lalinenses e da veciñanza e do pobo galego. Doña María del Carmen Fernández Lamela. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a institución como norma fundamental do Estado. Dona Alba Forno Crespo. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Mario López González. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Lalín con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona Raquel Lorenzo Fernández. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Marcos Mariño García. Xuro e prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Miguel Ángel Medela do Barro.
Xuro, prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Lalín con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución para a norma fundamental do Estado. Dona María Paz Pérez Asorei. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona Noelia Seijas Otero. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín, con lealtade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Avelino Souto Rozados. Xuro e prometo, pola miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Lalín, con lealtade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona Teresa Varela Fisteus. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira de Lalín, con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Francisco Xavier Vilariño Taboada. Si prometo por imperativo legal e comprométome a defender os dereitos e os intereses xerais da veciñanza de Lalín e do pobo galego. No. A mesa de edad comprueba que han tomado posesión todos los concelleros y declara válidamente constituida la corporación. Entonces pasamos... Exactamente, sí, a seguir. Tomaron posesión os 21 concelleiros e concelleiras, polo tanto, declaro válidamente constituído como mesa de edade a Corporación de Lalín. Señor secretario. O punto segundo da sesión é a elección de alcalde e presidente do Concello de Lalín. O artigo 196 da Lei Orgánica do Régimen Electoral Xeral di que na mesma sesión de constitución da Corporación procederase a elección de alcalde de acordo co seguinte procedimento. Poden ser candidatos todos os concelleiros que encabecen as súas correspondentes listas e se alguno deles obtén a maioría absoluta dos votos dos concelleiros electos é proclamado electo. Se ningún deles obtén dita maioría é proclamado alcalde ou o concelleiro que encabeza a lista que haya obtenido maior número de votos no correspondente concello. En caso de empate resolverase por sorteo. Entón, en primeiro lugar, hai que saber os candidatos que se presentan e o modo de elección, o modo de votación. En primeiro, vamos a ver, entendo que poden ser candidatos todos los concelleiros electos que encabezaron as correspondentes listas electorais. En canto ao procedimento, eu teño aquí unha urna con papeles, con papeletas, ou ben, se se quere a mano alzada, tamén pode ser realizar a votación. Facémolo en urna, pero hai que dicir algo ou xa votamos? Non, o sea... Hai que
O sea, os candidatos que se presentan, Moi ben. dite se te presentas e se algún quere presentarse máis de candidato, a ver. Moi ben. Como presidente da mesa de edad, pregunto a estes 21 concelleiros e concelleiras quen desexan ser candidatos a alcalde. Alba Forno e un servidor. Pois, E o punto segundo, o procedimento nada máis. o punto segundo é o procedimento de elección, entón poñemos a urna e van ir chamando a cada un dos distintos concelleiros para que emitan o seu voto. Teñen todos papeleta? Teñen todos papeleta? Bueno, pero teñenlo todos, pregunta yo. Sí, poñe. Se non trouxestes, tenes aquí, vale? Que non meto do alcalde. Bueno, déjalo aquí, bueno, vale. Sí, aí vale. A mí me da igual. O sea, se o meto presidente. Después o chamado e... Bueno, entonces vou chamando a todos os concelleiros e vos os últimos. Antes, que a penúltima. Ben. Sí. Vou ir chamando os concelleiros da corporación para que se acerquen e introduzan aí a papeleta coa designación do seu candidato que eles elixan. Don Ángel Álvarez García. Don Pablo Areán González. Doña Begoña Blanco. Dona María Carmen Canda Larroy. Dona Beatriz Canda Rodríguez. Don Rafael Luis Cuiña Paricio. Don José Cuñarro Torres. Dona Ariadna Fernández González. Doña María del Carmen Fernández Lamela. Dona Alba Forno Crespo. Don Mario López González. Dona Raquel Lorenzo Fernández. Don Marcos Mariño García. Don Miguel Ángel Medela do Barro. Dona María Paz Pérez Asorey. Dona Noelia Seijas Otero. Don Abelino Souto Rozados. Dona Teresa Varela Fisteus. Don Francisco Xavier Vilariño Taboada. Dona Iria Fernández González. Don José Crespo Iglesias. Bien, pues ahora vamos a proceder al recuento, entonces. Lo hago yo.
ver, lo vais poniendo aquí, yo lo voy viendo. En blanco. En blanco. José Crespo. José Crespo Iglesias. Blanco. En blanco. En blanco. En blanco. José Crespo Iglesias. José Crespo Iglesias. José Crespo Iglesias. José Crespo Iglesias. Dona Alba Forno Crespo. José Crespo Iglesias. Don José Crespo Iglesias. Dona Alba Forno Crespo. Don José Crespo Iglesias. Blanco. En blanco. Blanco. En blanco. Don José Crespo Iglesias. Don José Crespo Iglesias. Don José Crespo Iglesias. Don José Crespo Iglesias. Dona Alba Forno Crespo. A ver, esto contamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12. 12 son en blanco. 1, 2, 3, 4, 5. 5 en blanco y Dona Alba Forno Crespo 3. De conformidad con lo dispuesto en el artículo 196, dentro de los candidatos que se presentaron, si algún de ellos obtiene a mayoría absoluta dos votos dos concelleros, es proclamado electo, siendo mayoría de este concello. Contaste mal, no dan las cuentas. Tiene que haber aquí uno más. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 6 en blanco, 6 en blanco, perdón. 6 en blanco. Retirado, 6 en blanco. Bueno, según lo dispuesto en el artículo 196b de la Ley Orgánica de Régimen Electoral Xeral, si algún deles obtiene a mayoría absoluta de votos dos concelleros, é proclamado electo, sendo a maioría absoluta deste concello 11 concelleiros e habendo obtido don José Crespo Iglesias 12 concelleiros, é proclamado alcalde presidente do Concello de Lalín. Xuro e prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde de Lalín con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Isto xo agardaste? Quero levar para baixo isto? Quero levar para o discurso? Vale, ok, pues está. Ben, como aquí non collemos, un pequeno discurso de investidura vamos a facer no hall
Entón, declaro cerrado este pleno como presidente da mesa de edad, que é a primeira vez que figuro aquí como máis vello da corporación. Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao Concello de Lalín. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar. Lalín sabe descansar. Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao Concello de Lalín. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar.
Lalín sabe descansar. Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao Concello de Lalín. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar. Lalín sabe descansar. Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao Concello de Lalín. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar. Lalín sabe descansar.
Lalín sabe vivir. Señoras, señores, moi bons días de novo. Vamos a dar continuidade a este acto de constitución da corporación e elección do alcalde para o mandato 23-27. Intervén o alcalde de Lalín, Xosé Crespo Iglesias. Estimados membros da corporación, veciños e veciñas que nos acompañades hoxe aquí no Concello de Lalín. Sexan as miñas primeiras verbas para agradecerlle ao pobo de Lalín o feito de que por 9ª vez eu poida tomar posesión como alcalde de Lalín. Foron moitos anos e moitas persoas as que estiveron ao lado meu nestes anos. Xa son moitísimos anos. Pero eu creo que seguimos tendo ilusión para sacar pa diante un proxecto que nos ilusiona a todos. Vexo aquí na primeira fila ao conselleiro Román Rodríguez. Empezou comigo no 99, se mal non recordo. Pois é un dos exemplos claros de que a xente que empezou en política en Lalín alcanza altas cotas. Sin duda, para min é unha honra que hoxe, despois de tantos anos, poida volver tomar posesión como alcalde. Foron 4 anos os que acabaron agora intensos, 4 anos duros, 4 anos complicados que a verdade é que non sabíamos moi ben como podrían rematar. Pero eu creo que ao final pois demos conta do recado e podemos articular un proxecto que aínda ten moito millo no hórreo, pero que eu creo que cando este culminado, todo o que preparamos durante estes 4 anos que remataron hoxe, creo que vaiselle notar a Lalín. Para min, sin dúbida, ser tantos anos alcalde é un privilexio. Sabedes que hai un dito que di que ninguén é profeta na súa terra. Os alcaldes somos un pouco os que somos profetas na nosa terra, polo tanto, dentro da política somos uns privilexiados. E a vida municipal é a vida dura. Sin dúbida, eu creo que é a máis dura da política. É máis duro ser alcalde ou concelleiro que diputado ou calquer outro cargo electo en política. Porque tes o pobo moi cerca, sintes o alento na túa taluca dos veciños e as veciñas. Eso pode dar conta delo de todos os que están aquí, especialmente Román, porque foi concelleiro moitos anos, agora está noutros postos de máis relevancia, pero a intensidade que se vive no mundo local, eu teño falado con ele moitas veces, non ten para nada que ver co Parlamento galego ou Parlamento nacional ou calquer outro cargo como o que el ten agora. Eu teño que dicirvos que douse a circunstancia de que agora poida ir ao Senado. Preguntarédevos algúns de vos como se agora mesmo acaba de ganar a alcaldía, como quere ir ao Senado de novo, porque xa estuvo e xa o deixou, porque no seu momento eu fun quen de renunciar á posibilidade de ir no Senado para centrarme exclusivamente en Lalín. E non estou para nada arrepentido. Creo que me valeu a pena e creo que tamén, modestamente, foi bo para o pobo de Lalín. Eu teño que dicirvos que, sin dúbida, para min, e coñecedesme moito os que estades aquí ou todos, o máis importante é Lalín, sin dúbida. Anos luz, eu sempre quixen ser alcalde de Lalín. O resto importame menos, moito menos. Puden ter outros cargos ao longo da miña vida política, tuve invitacións para ser outras cousas, pero cando significaba deixar a alcaldía de Lalín, nunca quixen porque eu tiña un proxecto para Lalín e montaba equipos para defender eses proxectos. E ao final, pois,
eu podo asegurarvos que se agora pedín ir para o Senado e o meu partido mo concedeu, dicirvos que non vos preocupedes, que se en algún momento atisbo a máis mínima posibilidade de que eso non é bon para a Lalín, deixareino inmediatamente. Non teñades dúbidas. Xo fixen noutra ocasión e voltareino a facer as veces que fagan falta. Agora ben, se vou para o Senado é porque creo que pode, ou mellor non, porque a política non sabe como é, pode haber posibilidades de que desde ali faga algo importante para a Lalín. Creo que ali podría traer cousas interesantes para o noso povo. Por iso vou compatibilizar a alcaldía de Lalín co Senado, se que salgo elexido, co mellor xa nin salgo elexido, pero se saíra elexido, vou a compatibilizar para ter en conta que o primeiro, a moita distancia de calquera outra cousa, para min sempre foi e será Lalín. Por tanto, se vexo que ali perdo tempo ou non consigo o que quero para o meu povo, aínda que me gustaría, aínda que me gusta, porque teño que decir que eu xa coñezo o Senado e gústame, non dubidarei un minuto en deixalo se non consigo os obxectivos que teño para este povo. Por lo tanto, considero como un instrumento. Quedan 4 anos por diante ilusionantes. Quedan 4 anos donde, como vos dicía antes, creo que temos moito millonario. Foron 4 anos raros, entón moitas cousas quedaron sin facer, pero están apuntadas. Por tanto, vai ser un mandato donde se vai a executar moitas cousas que van ser froito do mandato que acaba de terminar. Por iso, acabanse de adxudicar 7 millóns de euros no rural, que están prácticamente todos sin facer, a maioría en alcantarillados, pero outros en pistas. En breve acabou a licitación, perdón, está en fase de licitación o edificio de medio rural. Vai empezar a central de helicópteros, a nave de arreglo de motobombas e vehículos de incendios de Botos, a cuarta fase do Lalín 2000. É unha cousa tremendamente importante que durante o ano deste ano debería ser, aínda que xa non me atrevo a facer de pitoniso, poñerase en marcha o CIS de Lalín. Creo que iso vai marcar un antes e un despois e para nós vai ser, digamos, o primeiro froito recollido importante destes 4 anos. Con todo iso que vos acabo de decir e algunhas cousas máis que non valería a pena mencionar aquí, creo que vamos ter un comezo de mandato ilusionante, cun equipo renovado, pero ao mesmo tempo xa experimentado, a gran maioría dos concelleiros son experimentados, creemos que podemos facer unha boa labor. E o reto que imos ter nestes 4 anos van ser 2 fundamentalmente. Marcámonos, tuvemos unhas reunións, agora despois de haber ganado as eleccións, tuvemos unhas reunións estes días para quedar claro cales son os obxectivos básicos para o grupo do Partido Popular. E van ser 2 fundamentalmente. Un é que o rural teña os mesmos servicios co povo. 6 son os servicios que debe haber no rural que os teñen no casco urbano e que a nós xa non nos faltan tanto. Faltounos máis, agora xa nos falta moito. Todo o rural debe ter uns accesos dignos, asfaltados, por suposto, por lo tanto, camiños. Creo que temos uns camiños dignos, algúns hai que melloralos, pero temos uns camiños dignos. O segundo lugar é alumeado público, temos alumeado público de última xeneración en todos e cada unha das aldeas. En terceiro lugar, traídas de augas, unhas privadas ou veciñales e outra que vai desde a central municipal. Prácticamente non hai ningunha aldea sin traída de augas. Temos recollida de lixo en todas elas, que obviamente queremos mellorala para poder facer, en algunhas aldeas non é posible facer recollida selectiva por culpa de que ainda non están todos os contenedores e é un reto acabar de poñelos. E quedan 2 servicios que eu considero básicos para o rural e que son moi importantes e que non se van a acabar nestes 4 anos, pero que si van levar un golpe importante. Un deles é os alcantarillados. Cando se acaben de executar estes que ahora mesmo están axudicados, teremos o 50% da poboación do rural con alcantarillados. Non digo o 50% das aldeas, o 50% da poboación que vive no rural terá alcantarillado. Queda o outro 50%, por lo tanto, haberá que ver como se dá feito. Algúnas aldeas son moi pequeniñas e ao mellor hai que facer outro
outro sistema que valga igual para a recollida de augas residuais, pero que pode ser máis operativo. E, por último, a fibra óptica, que consideramos que se queremos ter un rural vivo e un rural que teña posibilidades, a fibra óptica é unha necesidade tan grande como ter as pistas para acceder ao mesmo. Houve un éxodo do rural, e recórdome que cando empecé de alcalde no ano 90, 2/3 da población de Lalín vivían na aldea e 1/3 vivía no casco urbano. Hoxe se vive máis no casco urbano que nas aldeas. Pois eu creo que eso, aínda que vai ser difícil co tempo, cando teñamos todos os servicios no rural, e basicamente faltan dous, acabar os alcantariados e a fibra óptica. A final deste ano haberá 200 aldeas con fibra óptica, se non fallan as contas do Ministerio. Cando teñamos fibra óptica en todas as aldeas e se poña o alcantarillado en todas as aldeas, que non falta tanto, calquer veciño que viva no rural vai ter o mesmo servicio que no casco urbano. Eso sí, terá que coller o coche para vir a Lalín, pero sí que vai ter servicios. Por lo tanto, eu creo que o mellor é posible que ese éxodo que houve da aldea ao rural poida retornar por aquilo da tranquilidade, por aquilo da melloria de calidade de vida e, sobre todo, que agora xa hai moita xente que cada paso vai haber máis que teletraballa e se tes unha boa fibra óptica na casa podes vivir no rural perfectamente. Por lo tanto, o reto vai ser o primeiro, igualar os servicios do casco aos servicios urbanos para que non haxa ningún tipo de diferencia. E o segundo vai ser o mandato onde vamos a fazer un esforzo para intentar traer emprego para Lalín. Se queremos manter os 20.000 habitantes, non queda outro, non queda máis remedio. En Lalín morren 3 personas por cada 3 que morren nace un. Esa tendencia non é de Lalín, porque Lalín, cada 3 personas que morren nace un, pero é que nos concellos de alrededor de cada 10 personas que morren nace un. O sea que toda a Galicia interior, toda a Galicia está mal no tema da natalidade, pero especialmente a Galicia interior. E como a xente non a podes obligar a ter máis fillos, porque antes era normal ver unha familia con 10 ou 8 fillos, na época de meus pais, había familias que tiñan 7 ou 8 fillos. Agora, un ou ningún, ou 2, ou algún valiente ten 3. Pero a verdade é que o tema da natalidade non é o noso forte e é unha debilidade que temos Galicia e España, pero especialmente Galicia. É a única forma de manter a poboación, a única forma, é traendo postos de traballo. Para os de Lalín, en primeiro lugar, e para que veña xente de fora a sentarse a Lalín. E ese vai ser o reto. Agora, hai un par de empresas que van da alimentación que se van a instalar aquí agora en breve, tamén algunhas relacionadas co ocio, o turismo e a hotelería, que tamén xa están confirmadas e que xa será unha realidade dentro de pouco, e hai que axilizar o máximo que se poida a cuarta fase para que poidan ubicarse aquí empresas e darlle facilidades, porque creo que se vai ser secreto. Por lo tanto, os dous retos van a ser eses dous que vos acabo de mencionar. E remato a miña pequena intervención agradecéndolle a todos os que fixeron posible que Lalín este onde está hoxe. E non é só o goberno é unha ferramenta importante, creo que modestamente algo que ver, os gobernos teñen que ver co desenvolvemento dos povos, e Lalín non é unha excepción, pero eu remato agradecéndolle a todos os que dunha maneira ou doutra fixeron posible que Lalín sexa o que é hoxe. Lalín somos un concello que estamos no centro de Galicia, que temos vida propia. Lalín, en Galicia, hai 23 concellos de máis de 20.000 habitantes, 23 concellos, solo, de máis de 20.000 habitantes. E casi todos, excepto Lalín, viven da esmola, valga a expresión, de algunha cidade que hai por ali de alrededor. Todos os demais de 20.000 habitantes están no interland das cidades, excepto Lalín, que está xusto no centro de Galicia, e que ten vida propia porque non depende. Nós somos un pouco onde nos dá a gana. Facemos moita vida con Santiago, algo menos con Ourense, somos da provincia de Pontevedra, e somos do Obispado de Lugo. É dicir, que somos un pouco onde nos dá a gana. E gracias a iso, pois, temos que manter esa identidade propia. Non pretendo que Lalín sexa unha cidade-estado, pero sí que podemos ter esa, digamos, prerrogativa de estar aquí no eixe de Galicia e que eso nos dé algún tipo de ventaxas que temos que aproveitar. Temos que aproveitar todo o que está no noso entorno, como a Feira do Cocido, que é unha ferramenta económica de primeiro nivel, etc. etc. Quero agradecerlle tamén aos partidos da oposición polo seu comportamento, porque
quen se ocupa fundamentalmente de tirar para diante dun pobo é o goberno, pero a oposición fai falta. A oposición fai falta porque é a que espolea o goberno, é a que se preocupa de que as cousas se fagan o mellor posible, e o goberno pola conta que lle ten, pois ten que intentar mellorar día a día os seus feitos e os seus plantexamentos. E creo que aquí somos exemplo onde en Lalín cabemos todos de todas as ideoloxías habidas e por haber, cabemos todos aqueles, porque eu non teño ninguna dúbida que ainda que os plantexamentos poden ser distintos, non hai ningún político local que non queira o mellor para o seu povo. Cada un ten o seu plantexamento, pero todos e cada un de nós queremos o mellor para o noso povo. Cando gobernamos ou cando estamos na oposición. Que ocorre? Que cando gobernamos temos unha visión e cando estamos na oposición temos a mesma visión, pero a estrategia é outra. Eso é perfectamente normal. E Lalín é un pobo normal, é un pobo onde hai unha armonía, e eu quero agradecerlle á oposición o seu comportamento ao longo de estes 4 anos, tamén no día de hoxe, polo seu bon facer, e dicirlles que nos vamos ter a mão tendida, porque este proxecto é un proxecto para todo o pobo de Lalín. E o reto que temos é demasiado importante como para centralizalo única e exclusivamente nunha opción política. Por lo tanto, eu tendo vos a mão para que, entre todos, poidamos darlle vida propia a este concello que todos e cada un de nós queremos, e que Lalín sexa un pobo para vivir, porque se vive caralludamente, que sexa un pobo para traballar, para iso hai que ter traballo e de calidad se é posible, e que sea un pobo para disfrutar. Se conseguimos eso entre todos, teremos esa pequena capital do interior de Galicia da que nos sentimos todos orgullosos. Porque cando un vai por aí adiante, polo mundo adiante, calquera galego, se lle preguntan onde é, fora do Padronelo da Canda, di, eu son galego. E os de Lalín dicimos, eu son de Lalín. Ao mellor o que falas con el non sabe onde queda Lalín, pero se non sabe xa preguntará. Ese é un sano orgullo que non significa nada de chauvinista, simplemente que queremos dicir que non somos menos que a ninguén, nin somos máis que a ninguén, pero sí temos vida propia. Moitísimas gracias a todos e desexo de que estes 4 anos sean frutíferos para o noso povo. Moitas gracias. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao concello de Lalín. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe disfrutar. Lalín sabe desconectar. Lalín sabe aproveitar.
Lalín sabe descansar. Lalín sabe vivir. Lalín sabe comer. Facendo camiño por Lalín. Tecendo sendeiros en Galicia. Non hai roteiro sen ti. Achégate ao Concello de Lalín.